hainos con experiencia. Ya competí muchas veces, desde los 5 años. Otros que senten a velocidade nas veas. Empecé un día y me gustó, y entonces seguí corriendo. Empecé un día y vi que me gustaba y seguí corriendo. E outros que o fan como terapia. Enganchoume, entonces ahora xa non apetece deixarlo. É unha cosa que me anima. Pero no fondo, todos teñen o mesmo obxectivo. Me parece divertido y porque quiero mejorar. Pequenos e maiores desfrutaron da 18ª edición da carreira Corre con nós nocturna monumental, que volveu ser un éxito. Son máis de 2.000 persoas, 2.085 as persoas que están anotadas, as que hoxe van a participar, e aquí contra auga, vento, marea, o que faiga falta, en esta carreira consolidada, e como sempre desde o Concello fomentando o deporte de base, fomentando o deporte en familia, porque corre con nós, eu creo que xa se está convertindo en unha actividade familiar. Os adultos pecharon a xornada cunha carreira moi competida. Nicolás Arrojo repetiu a victoria por terceiro ano consecutivo na categoría de adultos. Cada vez parece que atrae máis xente e nada, seguir disfrutando e que isto sea a primeira de moitas. Seguir entrenando moito e que se poden repetir estes resultados ao longo da temporada. Na categoría feminina, a vencedora foi María Hurtado, que fixo o percorrido en 13 minutos 27 segundos. Esta prueba é moi rápida e o que te hace tener que correr desde o principio un montón, pero a verdade que se hace bonita por o centro da cidade e con tanta animación del público. A próxima cita será o 18 de febreiro, pero polo momento toca recuperarse.